Bueno, boas tardes, benvidos a esta sesión extraordinaria do Pleno Municipal do Concello de Ribadumia, que vou a presidir eu en calidade de primeira teniente alcalde, por disculpar ao alcalde que se atopa de viaxe, e a nosa compañeira Beatriz, que tampouco pode asistir por motivos de traballo. Pasamos entón a desarrollar a orde do día. Primeiro punto, acta anterior. Paso ya a palabra á secretaria, que ten algo que comentar ao respecto. Non se os ha pasado el acta, porque habíamos que ir a ver las personas que van a asistir, que se os pasará para la siguiente sesión. Esta queda pendiente. Continuamos entonces. Segundo punto, aprobación da conta xeral do exercicio de 2018. Pasa tamén Dolores a facer un resumo da mesma. Doy lectura al estado remanente de tesorería con los siguientes datos a 31 de diciembre de 2018. Fondos líquidos 1.485.859,56. Derechos pendientes de cobros 1.470.028,71, de los que 837.494,65 son de presupuesto corriente y 593.793,57 son de presupuestos cerrados y 38.740,49 de operaciones no presupuestarias. Obligaciones pendientes de pago 421.124,03, de los que 199.286,16 son del presupuesto corriente, 36.498,51 de presupuestos cerrados y 185.339,36 de operaciones no presupuestarias. Hay 2.067,91 euros de cobros realizados pendientes de aplicación definitiva y 2 céntimos de pagos realizados pendientes de aplicación definitiva. Se consideran saldos de dudoso cobro un importe de 560.738,68. Hay un exceso de financiación afectada de 117.610,95, con lo que da un remanente de tesorería de 1.854.346,72. De este remanente hay que incorporar al ejercicio siguiente, es decir, al 2019 se incorporaron para gastos generales 327.438,27 y para obligatorio para gasto de financiación afectada 334.814,99, lo que da un remanente de tesorería ajustado de 1.192.093,46 euros. Vale, ya. Por parte do Partido Popular, alguna observación que se hacer, algún comentario? Non, por parte do equipo de goberno, entón, tampouco. Procedemos á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobada entón a conta xeral do exercicio de 2018 por 6 votos a favor e 3 abstencións, non, Dolores? Vale, punto número 3. Expediente de modificación de créditos 3/19. Hai, Dolores, tamén un resumo da memoria e do informe. La documentación, la memoria y los informes y el resumen de las partidas que se incrementan son las siguientes. Para melloras en caminos varios de Leiro Mellán, Piñados e Ara e outros, 12.000. Traballos varios en investimentos de ejecución directa para la compra de materiales de agromelado, formigón, áridos, etc., 7.000. Materiales de señalización, señais, espellos, etc., 2.000. Reparación de muros en Cabanelas y Paseo Fluvial, 5.400. Acondicionamiento de muro en un lugar de la torre, 2.000. Obras en Igresa, en entornos de Igresa, Elois y San e outros, 2.300. Melloras en instalaciones de partido, remate de casetas, valles del campo de fútbol e outros, 7.300. Para gastos corrientes se incrementa la partida de vías y obras, vías y servicios, obras y servicios, perdón, se han producido en este ejercicio numerosas averías en el camión, se han incrementado los gastos de combustible de tractor porque ha estado funcionando más que en otros ejercicios y se ha quedado corta la partida en más o menos unos 6.000 euros. Energía eléctrica de instalaciones deportivas y otros gastos corrientes de este tipo de instalaciones también se incrementa en 10.000, y para gastos de servicios sociales por el incremento de horas y servicios del SAT de libre concurrencia, dependencia otros gastos de emergencia social, 14.000. En total es un remanente, es un expediente de modificación por importe de 70.000, de los que 40.000 que corresponden a investimentos se financian con cargo al remanente de tesorería y 30.000 se financia con cargo a la baja de la partida 241.480, que es la de ayudas a emprendedores que le había en el presupuesto, que no lo ha solicitado ningún particular, ninguna empresa.
por parte do Partido Popular, algún comentario? Sempre nos ides a encontrar, o tipo de goberno sempre nos ides a encontrar como unha forza da oposición que fai unha función fiscalizadora e vixiante, pero que nunca vamos a poñer a trancos a aquelas cousas que nos parecen de recibo, por exemplo, esta partida de 30.000 euros que non había sido asignada ou non había sido reclamada por un veciño para o seu aproveitamento, que evidentemente se ten que buscar un destino. Sin embargo, a nosa argumentación neste punto vai a expoñer ahora Ramiro para que se teña constancia dela, non como negativa, sino en todo o contrario como de algún xeito constructiva. Vale, esa palabra entonces, Ramiro. Nada, simplemente xa comentamos, boa noite a todos, non tedes de nada. Xa comentamos onte na comisión informativa, cando nos chega un principio de documentación que, bueno, un pequeno resumo, máis resumido incluso que eso, de canto supoñían as modificacións presupuestarias e de onde se iba a sacar os cartos, quizás pola falta de experiencia non estamos acostumbrados. Eu esperaba que onte, cando chegáramos aquí, vamos a ter este tipo de información máis desglosada para poder un pouco ver exactamente, por exemplo, en que partidas se fallou, cal foi o motivo de que houve que incrementalas, cales son as que non chegaron, todo ese tipo de historias. Entón, o que sí que nos gustaría é, de cara a vindeiras expedientes deste tipo, é ter a documentación precisa para poder emitir un xuicio. Hoxe recibimos por correo que nos enviaron, onde quedou Dolores de enviarnos por secretaría, mandounos un pouco, polo menos, o informe de secretaría onde yo visto bo, o informe de intervención onde yo visto bo, e a xustificación, aínda que non é moi extensa tampouco, porque tampouco sabemos melloras nos camiños, pero que melloras, aproveitouse que se fixo unha pavimentación para meter gas natural, que é genial, ou aproveitouse para facer outro tipo de historias que a mellor non teñen moito que ver. Este tipo de historias que nos gustaría estar un poquinho máis ao tanto do que se fai. Xa sei que nos diredes que temos a documentación para vela cando que iramos, pero é que nos temos dereito tamén a ter esta información e que a solicitarle que se nos dé, polo menos cando son temas que se van a debatir no pleno. Simplemente eso. Vale, bueno, antes de pasarle a palabra a Pilar, nada, decirte que bueno, na medida do posible tomamos nota e procuraremos que, bueno, que se a documentación se pode enviar, pois, un pouco antes, se enviará, non hai ningún problema. Lo que decías ti ahora, que, por exemplo, o exemplo das melloras nos camiños, que sigue para gas natural e tal, eu entendo que melloras nos camiños son positivas todas, sea para gas natural, sea para bacheo, sea para asfaltado, entón, que non vos caiba a menor dúbida, vos sabedes que, sobre todo a fin de ano, bueno, pues hai que facer un reaxuste no que son as contas e toda esta modificación que se fai de crédito vai destinado a obras que evidentemente se son necesarias. Ahora, evidentemente non se digo que tes a razón de que tendes todo o dereito como grupo político de coñecer con un pouco máis de detalle pois estas cuestións e tomamos nota. Nada máis. Pilar, esa palabra. No, simplemente vamos a ver. Se enchufouse. A ver, o tema precisamente deses números, donde vai o presupuesto, donde non vai, que partidas fallan, que non fallan, esa é a conta xeral precisamente. Para ver calquera outro expediente concreto, evidentemente non vamos a estar dando fotocopias todos os días. Tendes absoluta liberdade a vir por aquí e preguntar en tesorería, sempre a tivestes, vos e calquera, non só vos. Pero non é só ver os expedientes, que o que distí, que podedes, é dicir, hai aí unha cousa que, por exemplo, obras en Iglesia, Lois e Sisán, que ti eres veciño de Sisán, e ben biches que esa, o sea, a obra inicial do cementerio, que era pues, a pavimentación e toda aquela zona, fora fixeronse outras obras porque o pediron os veciños, pois aí, por exemplo, están esas partidas que se incrementan. Por exemplo, outro, por poñer así rápido, o tema da mellora en camiños en Leiro Meán, Piñeiro e Seara. En Seara, en principio, iba a se poñer simplemente a zona onde estaban os contenedores para mellorar aquela zona, que tiña moita agua e tal. Os veciños solicitaron que se ancheara un pouco a rúa que vai hacia Forxán. Entonces, evidentemente, o que se fixo dentro das posibilidades foi pois ampliar un pouco hacia o lado esquerdo indo para Forxán
e pois poñer unha canalización para que a agua que corría por aí se recollese. Esas son melloras que en principio non contas con elas nos expedientes e despois se van incrementando, e iso podedes comprobalo aquí e podes comprobalo nas obras, porque as obras pois calquera desas, é dicir, os gastos en combustible de trator. Este ano temos 2 tratores que estiveron traballando a xornada completa de 7 horas desde abril a outubro. Entonces, evidentemente, este ano foi un ano que choveu moito, que fixo sol na primavera e as servas que parece que nos comían. E aí están os gastos que non se prevén a principio de ano e que despois na conta xeral, como na de 2018, aparecen reflejados. Pero ahora, cando que irades, o de asistencia a domicilio, por exemplo, este mes pasado, eu creo que se aumentaron 100 horas de asistencia a domicilio de xente que o solicitou, que o necesita, solicítanse a Xunta e evidentemente iso hai que pagalo e son gastos cos que non contas. Entonces, podedes vir, podedes comprobar, pero tamén podedes visitar as obras e ver o que se fai, o que non se fai, e ver que os proxectos, pois, cando se fan, están pensados dunha maneira, despois ao final, pois sempre aparecen cousas que os veciños, lógicamente, son os que viven ali, os que coñecen a situación real, que se pode facer, lógicamente faise. E aí están estas modificacións de crédito. Espera, e a xustificación tela aquí, é dicir, no informe aparece a xustificación é dicir, por qué, da secretaria, no mismo informe. Un pequeno matiz. Evidentemente, claro que podemos comprobalo nas obras, pero tamén temos dereito a recibir a documentación. Tampouco traballamos para o Concello, ni temos unha liberación que nos permita dedicarnos a recorrer todo o Concello vendo as obras. Vas a atrapar. Eu tampouco a tiña hai 4 anos. E por desgracia, por desgracia os traballos que temos, ademais, nos sobran bastantes horas ao día como para poder facelo. Se eu vexo un informe no que me estás explicando, que me explicas ahora, evidentemente, eu non sei crítico nada deso, ao contrario, pareceme genial que se fagan obras que se melloren o iso feito e que por riba sean demanda dos vecinos. Ahora, eu eso non podo saber se ti ou un informe moi justifica. Fálame da Iglesia de Sisán, sí, eu coñezo da Iglesia de Sisán porque vivo ali, claro, pero porque o biches. Non de todas. E quería comentar outra cousa máis, pero fuíseme o santo ceo e nada máis. Mira, con la venia. Sí. Entonces, pues, estoy totalmente de acuerdo porque dis, adelantamos a explicación, non só nos agrada, sino que ademais nos abre un pouco os ollos, pero temos que comprender que para eso estamos aquí, para que nos explique, para que se nos pueda clarificar de onde ven eso a obra de Sisán. Evidentemente abrimos, que non sabíamos que non habían chegado os cartos que se habían asignado, non. Entón ahora destinarse unha partida nova, sí, bueno, está, perdón, non sei se pode decir entonces, o único que queremos é o único que non, casi medio que non porque de vez en cando se nos escapan ese tipo de cosas. Entonces, o único que queremos saber é que quede un pouco máis claro, nada máis, pero non só por nós, sino por a salud pública do que fai o Concello. E pois, aparte disso, evidentemente, cando se nos comunican estas cousas, o tempo que transcurre se nos comunica hasta que vimos ao pleno, demasiado tan limitado que hoxe os tres, por desgracia, a pesar da xornada laboral que temos e a planificación que temos da nosa agenda, se nos planta un pleno jueves, cando temos o mellor de fai 15 días previsto outras cousas, igual que para isto tamén para ver a documentación, porque eu creo que o tempo que transcurre desde que se nos informa do que vamos a ver no pleno ou na comisión informativa. Eu, de feito, antes que foi a comisión informativa, non pude vir por outro compromiso, e se po pleno, pois, tuve que rechazar outro que tiña previsto para hoxe. E como a eso, o de poder ver os expedientes no Concello ou a documentación que creo que o tempo non é suficiente, por eso tamén pedimos un pouco de comprensión a hora de que nos hagamos reclamación de ese tipo de cousas, que, como dixen antes, non nos facemos por meter o dedo nas costillas, todo o contrario, sempre nos atoparedes para as cousas positivas, temos a palabra dos tres aquí, sempre nos atoparedes do vosso lado. Claro, non podemos tampouco sacar o sombreiro e decir a todo, vale? Moi ben. Podes. Dos cositas solo. Unha por alusións, evidentemente. Mira, Concelleiro ese, 24 horas o día, 365 días a semana.
non sei de luns, perdón, o ano, non sei de luns a venres en horario laboral. Hai miles de concelleiros en Galicia e en España que non cobran. De feito, Mar e máis eu, por exemplo, somos o exemplo de todos lados. De 2003 a 2011 fixemos o mismo que facedes vos, oposición, sin cobrar. Cos nosos traballos, porque eu daquela traballaba todos os días de 8 a 3 tamén, Mar traballaba tamén polas mañas, e facíamos o noso labor tamén como podíamos. Lógicamente, se non me equivoco, eu penso que sempre mantivemos as mismas cadencias que en anos anteriores, é dicir, nin se reduciron nin se ampliaron, e sempre se respetou a lei. E máis, constame que, por exemplo, no Concello de Meaño, na legislatura pasada, sendo Lourdes alcaldesa, constame que as comisións informativas facíanse antes do pleno. A eso me refiero, é dicir, inténtase, evidentemente, a min se algún de vos me di que necesita vir pola tarde, pola noite, a unha hora prudente, o Concello, a ver documentación, pedimos a Dolores, que Dolores non la deixe, non hai ningún problema, jamás, nunca houbo. Vale, pero a eso me refiro. Entonces, no, é dicir, tendes liberdade absoluta en horario de oficina e fora de horario de oficina para vir. Xa sei, está aquí Dolores, que sabe que vin por outro asunto unha vez, aquí, e tuve que marchar como dije, con máis de das palabras. Xa, si non estaba a documentación aquí. Estaba, levaba anos, non sei se 6 ou 7, levaba horas. Sí, pero a documentación, o archivo non está aquí, A ver, lógicamente, tampouco podes pedir algo de aí 15 anos, nin de 6. Non tiramos máis do río, que non ten ningún sentido, Eu penso que non. Empezamos falando, Moi ben, penso que non. Penso que non. Vamos a ver, en este pleno concreto, bueno, pois sí que é certo que a Comisión Informativa excepcionalmente pois cadrou un pouquiño máis xunta co pleno, pero bueno, sabedes dentro da lei, evidentemente, pero bueno, sabedes que normalmente se suelen facer con un pouquiño máis de margen, co cal, bueno, pois o equipo de goberno non ten nada que agochar, nin nada, entón todo está a vosa disposición para consultalo. Incluso eu tamén teño que vir polas tardes moitas veces a facer gestións tamén como concelleiro do equipo de goberno, polo mismo motivo que vos, que tamén a xornada laboral nos impide desempeñar en outro momento. E sin máis, pasamos entonces xa a votar o punto da orde do día. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobado entón o expediente de modificación de crédito 3/19 por 6 votos a favor e 3 abstencións. E, bueno, como era un pleno extraordinario, non hai robos e preguntas. Eu penso que previsiblemente, casi seguro que o último pleno deste ano 2019, e dado que estamos próximos ás datas de Nadal, pois nada, no meu nome propio, no nome do alcalde, no nome dos compañeros presentes e de Beatriz, desexarlles a todos, o público que tuvo a ben asistir hoxe a pesar da mala noite que está, e se lle agradece, e aos compañeiros da Corporación do Partido Popular, que foron os que asistiron, os do Somos e PSOE, bueno, Pepe disculpouse, yo transmitiremos, vale, bueno, pois non sei nada, pero Pepe sí que está fora. Bueno, pois eso, desexarvos un bon Nadal, unhas boas festas e, bueno, e un feliz ano 2020 para todos. Vale? Igualmente.